Toda boa literatura que poidas imaxinar. Dende a Biblioteca de Belesar. Aos teus oídos. Pasando pola nosa radio. Bo día a todos, aquí estamos de volta con dous novos protagonistas no noso segundo programa de Booktubers. Adiante, chicos. Ola, somos Izan e Martín, somos de cuarto. Escollimos o libro Único Uno porque é divertido e hai moitas aventuras. O autor é Samuel Satín. No libro contase unha historia dun unicornio que loita por seguir adiante. Dámoslle 5 estrelas porque é divertido e hai moitas aventuras. Recomendaríamola a lectores que lles gusten a aventura e a creatividade. Hasta aquí o noso Booktuber. Grazas por escoitarnos. Toda boa literatura que poidas imaxinar. Dende a Biblioteca de Belesar. Aos teus oídos. Pasando pola nosa radio.